no seu tránsito. Isto non é unha maldición bíblica, é o resultado dun modelo baseado en priorizar o vehículo privado fronte a alternativas máis xustas e sustentables. E nese contexto, o BNG dicimos que as zonas de baixas emisións non poden ser un simple trámite. O problema é que o seu goberno, o goberno do ausente Abel Caballero, optou por un modelo limitado, fragmentado en pequenos perímetros, baseado no control e nas multas. É por ello que solicitamos o cese da Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático pola súa irresponsable xestión da presa de Eiras, sexa por desconocimiento ou por non querer ou por xerar un problema a Vigo, pero teñen que cesala por ineptitud. Gracias. A Xunta devolveu. Esos tamén eran fondos europeos. O papel galego presume continuamente de apostar pola FP. Onde está esa aposta? Porque a verdade é que non se ve ni nos orzamentos, non se ve nas obras, non se ve nos recursos humanos, ni se ve nos recursos materiais. As palabras van por un lado e os feitos polo outro. Aquí tiña un problema para defender esta moción, señor concelleiro, que é que non podía decir que o Concello non facía as súas competencias, porque é verdade que o Concello non ten ningunhas competencias. Entón, claro, hai que atacar a comunidade educativa. En realidade, é a Xunta que ten as competencias e os recursos, pero carece de vontade política, porque esta situación non é froito da casualidade, senón resultado dunha política continuada de recortes.